As linguas non é só delas mesmas que dependen, tamén de circunstancias políticas que as ultrapasan, dándolles ou tirándolles valor, aquí e nas nosas antípodas. Por máis que nos esforcemos, elas non van recuperar vitalidade soas, como se fosen organismos vivos aos quais basta cuidar. Na actual conxuntura, pensar que o galego vai recuperar falantes, o que equivale a dicer restarllos ao español, é, por irrealista, unha forma de cair na nosa propia ratoeira. Xa pensar que iso mesmo pode acontecer grazas ao impulso de campañas e cursiños é pura ingenuidade. Explico volo hoxe nun novo galego de todo o mundo. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. Perante o comezo dos traballos para un novo plan de normalización da lingua galega que o goberno galego quere acordar cos outros partidos, Eduardo Maragoto propón aos redactores que antes de comezaren a redixir o articulado respondan á pregunta do título deste vídeo. Há moito tempo que temos indicios de que o obxectivo de recuperar falantes, en sentido estrito, só sería posible nun Estado independente. Israel, por exemplo, reviveu o hebreu, e que mesmo nese caso sería extremamente difícil. A Irlanda, por exemplo, non o conseguiu co irlandés. Cousa diferente é gañar usuarios, de maneira que o primeiro que polo novo plano pola lingua se debe facer, antes de lanzarse a inxetar máis e máis diñeiro aos cuidados paliativos do galego, antes de colocarse propósitos que só un exército, léiase potente aparello estatal, podería alcanzar para cualquier idioma, é formular a todos os redactores do mesmo a pregunta correcta. Galego para qué? Permítanme avanzar tres respostas posíveis. Se for para protexer os direitos das familias rurais que aínda chegaran a nós instaladas no galego, desistan de grandes orzamentos e mudanzas de rumos radicais, porque este sector da populación há tempo que desistiu da lingua propia, tendo decidido transmitir aos seus fillos o castellano moito maioritariamente e moito menos presionados do que se costuma pensar. Se a resposta for para permitir a progresistas e galeguistas teren a súa xiria, desistan tamén de facer nada de extraordinario. Porque para iso bastará termos algunhas marcas identificadoras, tal vez artigos combinados con posesivos e con algunhas palabras como galego, castelán, etc. E para iso ben chega a intenzón e as horas de galego que recebemos na escola. Ora ben, se a resposta for para proporcionar á sociedade, a toda a sociedade, sen distinción de lingua, orixen ou ideoloxía, máis unha ferramenta de traballo e unión co mundo que preserva a nosa identidade, sí, mas optimizando o noso patrimonio secular, entón sí que tenemos que avanzar con algo máis que proclamas autosculpantes. Será este novo plano unha oportunidade para mudarmos de rumo? Temos algún indicio de mudanza, que, como sempre, poderá ficar en aguas de bacallau, mas menos dá unha pedra. Recentemente, no Parlamento, Alfonso Rueda sinalou a comunicación coa lingua portuguesa como un dos 5 alicerces sobre os quais debe pilotar a promoción do idioma. Esta potente declaración ficou algo rebaixada no anuncio dos grupos de traballo para a redacción do novo plano de normalización da lingua galega, onde un deses grupos impulsará os vínculos coa lusofonía, mas leva por título unha modesta proxección exterior da lingua galega. Mesmo así, recoñezamos que algo se avanzou, porque no plano de 2004, impulsionado polo galeguismo político e cultural, a lusofonía nen sequera aparecía entre 400 medidas. Así que xa podemos dicer que, pola primeira vez na historia, o goberno galego respondeu ao título deste vídeo atribuindo ao galego algún valor diferente do de tesouro ou fermosura, o de ferramenta de comunicación coa lusofonía. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.